Que pasou, familia, como estades? Mirado que teño hoxe aquí, eh? Menudo potón, potón, non hai outra. Ademais, está cheo de auga xa, porque vamos cocer algo aí. E non sabedes o que pesa, eh? Flipades. Nos, mira o que facemos. De primeiras, eh? Unha cousiña, aquí hai litros e litros de auga, como di outro. Está a mitad, eh? Non vos pasedes. Pero sí que é posible, eh? Que entendades que imos facer unha cousa. E vamos botarlle sal. Agora entenderedes o porqué. Unha boa presa de sal e outra boa presa de sal. Despois volveremos a probar e direimos tamén o porqué. Veña, vide comigo que imos paló. Vamos, hoxe, receita, receita da boa. Un arroz de centola. Home logo, mira o que temos por aquí. Xa vou puñendo por aquí porque xa veredes. Centola, unha cebola, un pouco de viño branco, caldo de peixe, sempre. Caldo de peixe caseiro, acordádonos, eh? Un pouco de arroz, o pimento choriceiro, un pouco de pimento verde, allo e loureiro. Así que este loureiro, pa ali, viña, imos comigo. Ai, a choquetear aquí. E nos a isto puñemos lume, a cachón, viña, fitamos, eso. Que teña ben de lume, centramos ben a ola, eso, eh? E mira, sempre que temos unha centola, vide comigo, unha centola viva, eh? Que estou moi contento hoxe, mirade. Centola viva, viva que... Mira como se move, mira como estravella. Mira, mira, mira. Tranquila, tranquila. Xa somos amigos, eh? Mirade, cousas da centola. Se está viva, auga fría. Non queremos que perda as patas. Se estivera morta, auga fervendo e xumersímola aí. Que dindo do sal e do auga? Bueno, pois é así de fácil. Uns 60 gramos por litro, como se fora auga de mar. Eu son un pouquinho máis raco no co sal, un pouco menos, non é necesario. Eu vou probando despois, cando te tal, é que non me importa probar con este bichinho aí dentro xa. Eu vou probando é que tira salgazón, pero nada máis, de acordo? Con eso tamén sería suficiente, pero senón, un litro 60 gramos é a tirar, de acordo? Mirade, outra cousa, cousas da centola antes de empezar. Mirade, este é un macho, mo? Polo seu abdomen, claramente é un macho. Eu quero que vixades isto, vale? Para que a centola este chea, e sepas que está boa, tranquiliña. Isto, cando lle levantamos o abdomen, tranquila, ten que estar aquí esta parte ben clariña, vale? Porque se estivera oscura, esa centola non está ben. Vale, primeira das cousas. Vale, firme o abdomen e claro por dentro. E despois, as uñas, igual, que sexan firmes, e se están redondeadiñas, en vez de moi puntiagudas, moito mellor. Sabedes por qué? Porque se é que pesa, como vai andando, vai limando, como cando levas o can a ese cemento para que lime as uñas e tal mentras corre, pois isto igual, vai polo chao, por debaixo do mar, polas rocas, e vai limando esas uñas. Se ten peso, se non pesa nada, as uñas quedan como alfileres. Así que isto, tal cual está, de acordo, imos facerlle así, vale? E pa dentro, mirade, aí vai, miña rula, tranquiliña, aí, non te preocupes, non vai pasar nada. Nos esperando a que ferva, de acordo, e cando empeza a ferver, ten que estar sobre un máis ou menos, esta que ten un kilo e pico, uns 12, 13 minutos. A xente di que por cada kilo, 10 minutos, e despois por cada 100 gramos, un minuto máis. Un kilo 100, 11 minutos. Un kilo 200, 12 minutos. Un kilo 300, 13 minutos. E así sucesivamente, de acordo? Así que esta témola aquí. Como esta ten que empezar a ferver, nos empezamos a cociñar. Veña, vamos aló. Escoita, arroz de centola. É imposible. Imposible fallar, como non está chevo o de sempre. E mira que estes caralleiros moito me gustan, eh? Isto e as nécoras son a cousa máis rica que te podes botar na cara. E hoxe vamos a aproveitar a carne e todo o seu zume, o que ten dentro, máis os corais. Xa veredes como vamos a aproveitarlo nese arroz risotto, porque imos a mantecalo sen manteiga, sen nada. Isto non lle botamos nada. Faime caso, produto galego de calidade. Todos rifan por eles, pero nós témonos aquí ao lado da casa. Veña, vamos paló. Vamos deixar este platiño por aquí e nós imos o de sempre, vale? Imos meter un pouquiño de lume aquí, fitamos ben nel, deixamos pa baixo o mínimo de todo e un chorriño do noso aceite. Oxe, cucú, oxe vou andar así. Mirade, un chorriño de aceite, vale? Importante, así. E agora vamos a empezar a meter as nosas verduras, o noso rustrido. Porque xa sabemos que agora, con un pouco de cebola, un pouco de pemento e tal, vamos a hacer unha boa masilla, porque isto non podemos fallar. Imagínate que agora fallas o arroz cunha cantidad de historia que tes aquí. Eso non pode ser. Así que nos empezamos. Veña, gustamos a centola? Se vos gusta como a min, estaredes hoxe tan ledos como a min. Ou que? Claro que sí. Mirade, vamos poñer un par de cuncos por aquí e despois imos limpando as cousas. De acordo, isto, quitamos isto e quitamos isto tamén e poñémolo por aquí.
cortamos ben fininho, de acordo? Vai ser moi parecido ao arroz de sempre, pero vamos acabar facendo un pequeno truquiño. Mira, cando este, onde este unha centola, é que ten moitos nomes por aí, chamanse na ría, aí nas rías baixas, son de ría, chamanlle bruños, vale? Cando son máis pequenos, así que é verdad. O bruño é tan bo, así ben compactadinho, é tan rico, é que hoxe estou a salivar, macho, a salivar. Por certo, temos un macho, hai xente que lle gusta máis os machos, pero normalmente ten máis sona, pois a fémia, vale? Bueno, pois a fémia ten unha carne un pouco máis de outra maneira, sole ter máis coral e tal, pero sí que é verdad que, por exemplo, no caldo igual podese notar algo de diferencia. Se o macho está bo, está bo. Pero sí que é verdad que cando a veces encontramos así daquela maneira ou tal, non os dá, pois pode ser que o caldo sea mellor ou mellor o da fémia. Pero as patas a min sempre me gustaron moito máis a dos machos. Teñen máis carne, son máis rustridas. Vale, nos aquí con esa ceboliña imola picar moi, moi, moi picadinha, de acordo? Eso, ben, ben pequidadinha toda, para que sexa miúdo e para que se faga pronto. Pronto por qué? Porque creo que a cebola ten que estar nesta receita, pero ten que estar dunha forma, non vou botar toda, vou botar a mitad. Que estou vendo por aquí, así vou deixar outro cachiño tal. Eso, veña, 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 paca e paca. E facemos un par de cortes así, así e así, e esta un poquinho solo, así. Veña, para que teñamos xa todo medio picadiño. Vale, perfecto, esta deixo para a próxima vez. Veña. A cebola. Hai moita xente que di que un arroz non pode levar cebola, non? Xa empezan os valencianos a remexer e a dicir este tipo, macho, mira que lle fai historias ao arroz. Mirade, a cebola a min gústame moito. E como a pico tanto e fago este rustrido así primeiro, desfaise. Aí, a ruxir, Puquichinho de sal agora cando acabemos e pementa como sempre. Vale, pois o que vamos a facer é ir rustrindo isto, os poucos, de acordo? Eso, E pouco a pouco vais a facer, pois, o que decimos nós, esa pastiña na que despois, oxe, sin tomate, sen nada, non queremos encordear a esta chima. E temos un pouco de pemento choriceiro, eso tamén é verdad. Collevo o pemento agora, e un poquichinho de allo, vale? Allo pa aquí, o pemento pa aquí tamén, e imos limpando un pouco esta historia. E aí, como dixemos sempre, é un truco que debes ter, eu poño sempre un pouco de sal antes de nada, vale? Así que collo algo de sal, aquí, e tiramos, veña, algo de sal, así, e a vivir, collemos aquí unha lengüiña, e a remexer, veña, a cebola ponse aí, pouco de pementa, non me avisades ou que? Eu estabas te dicindo, ostras, que lle pasou hoxe a Iván, que non lle pon pementa, sí que lle poño, algo de lume tamén, e pementa, vamos, nada, este chisquilichasquili nin pica nin nada, non vos poñades con contos que dices, va, pementa, pementa, mirade, allo, como sempre, tallamos e empezamos. Limpamos un pouco e tiramos. Mirade, isto fai unha comida pa cando veñan invitados, pa cando queiras. É imposible que os invitados non digan, joder, macho, como te portaxes hoxe, É unha forma tan doada de quedar ben, E por certo, que a min gustan máis patas, entonces eu estou ledo demais, quizás, porque sabes o que me din, Pero a mí non ten que ser cena ninguna de Navidad, nin historia, xa vos digo, un vos amigos e tal, como facemos nós, e metemos aí pa diante, e a comer, e a comer. E as nécoras, como a pipas, poño o partido de fútbol e os demais pipas, e as nécoras, home, claro, xa sabes que sí, pero que a máis que non que me gustan, é que a disfruto, chuchando nelas, non comes moito, nunha nécora, non mata a fame. Pero, bueno, o desexo dese mar, ese yodo, esa historia, é brutal. Vale, alliño, tamén, para aquí, Bueno, isto porque non se poden coller. Eu cando fago pesca submarina, por certo, que xa o sabedes moitos de vos, pero que o que chegou nove hoxe, que lle falaron do programa, tens que ver o estachebo, que está increíble. Bueno, pois ese, que sepas que eu fago pesca submarina. E esa pesca submarina, deixame coller algún peixe, pero non me deixa coller este tipo de tal, porque tens que ter unha licencia especial, E hai que respetar os traballos da xente. Sempre digo que tal, o mariscador que traballa para mariscar. Eu non vou coller centolas para ninguén. Non pasa nada, vou a peixería e collo unha centola e quedeme tan tranquilo. Mirade, é un cachiño de pemento, sen pasarnos, así, un pouco. É importante, porque me gusta moito, pero neste caso non quero que sexa invasivo. E con ese sabor a mar e con esa historia que imos ter aquí, imos cerrar ben eso, pois moito mellor. Mirade, tac, tac,
taca e taca. Importante tamén o que vos digo, que empeza a ferver e que despois contedes desde que empeza a ferver, eh? Eso sí que é importantiño. Mirade, aí. Vamos rilando ese pemento, ben, ben fino, eh? Así. E despois este pemento que queda moi ben co pescado. Por que podes poñelo vermello? Claro que podes poñelo vermello, pero moito mellor desta maneira, acordádevos. Este tisme verde non ten ese dulzor, esa historia, e para min igual son manías, pero quedalle mellor. Así que vos, se tedes o pemento, e se non llo botades, isto vais a ver igual. De feito, teño algo de pulpa de choriceiro, polo tanto, pouco problema hai. Veña, ben picadiño tamén, para que se faga unha pasta. Eu non quero que encontredes cachiños hoxe, quero que todo sexa como moi meloso. É un estilo risotto, eh? Directamente digo, vos, a mí xa sabedes que me gusta moito o arroz, de todas maneiras, seco e tal, pero así, medio cremoso, tal. En vez de ser risotto, vamos dicir, que en vez de ser así arrisotado e cremoso, vai ser, pois, voluptuoso, porque claro, con esa forza que nos trae a centola, Aí. Vale, temos a nosa base, de acordo? Imos poñendo por aquí, imos limpando, e con esa base de allo, cebola e pemento, vale, vou collendo o meu viño. Veña, para aquí. E vou collendo tamén o arroz, viña, para aquí. Porque agora, isto quero que se faga, vale, 3-4 minutos, pero ainda lle vou meter a polpa do choriceiro, voulle meter tamén un pouco o arroz, quero que se sofrita aí nesa historia, entón agora lume, aí, ven a cachón e vamos a tal. Isto tamén é importante, se estamos aquí ben en riba del, podemos poñer un pouco máis de lume e ir hidratando rapidamente con ese viño, de acordo? Pero aí, aí, que se faga, de acordo? Aquí, eso é. Un minutinho, máis ou menos, que colla un pouco de cor e que vaya transparentando esa cebola, de acordo? Eso é, eso é. Ben, vedes como vai xa transparentando todo e como vai facendo? Perfecto. Pois se temos aquí isto ben feito e ben transparentadinho, o que facemos de primeiras así xa, sen ningún etal, o arroz. Viña. Aí, tranquilamente. Por certo, arroz bomba, Bos días, Iván. Que pasou? Bos días, xente. Dalle vida, como estás? Pero que andas facendo? Sempre andas a volta cas potas, cas tixonas, con todo. Pois hoxe teño... Mi madriña, pero ia xa tan grande. Home, hoxe teño unha pota. E podo ver o que tens aí dentro? Home, mira, ti mesma. Ti mesma, dalle, non te asustes, Igual está vivo. Ai, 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 e quen vai comer isto? É logo quen vai comer. Ti. Home, a mi se me convidas a esta comidinha, vamos. Colleme a polpa de choriceiro aquela, Só mandas. A ver, cólleme ese que xa verás a xente, veña. Coa condición de que me conviden despois. Por suposto. Mira para aquí. Veña. Mira para aquí. É que traes. Ti cociñar, cociñar moito, pero de limpar a campana estratora, que? Bueno, eso non sei tanto. Ademais, non me gusta nada o estrado o da campana, non me gusta. A mí pásame igual. E min dame unha preguiza cada vez que teño que pensar nixo, pero xa topei a solución, polo tanto... E cal é a solución? Está arreglado. Porque, a ver, a solución é a seguinte, non a ves? Mira isto. Ti sabes o poder que ten isto concentrado para desengrasar iso todo? Pero que é iso? Unha pastilla do lavalouzas. Do lavalouzas? Esta é a vosa solución. Vou vola contar. Queres? Veña. Mira, simplemente tens que meter auga ben quente nunha tina, mesmamente no fregadeiro. Sí. Colle no fregadeiro, metes unha tina ben quente, metes os filtros da campana con esta pastilla dentro, 5-10 minutinhos, máis ou menos, Sí. Despois lávala normal, e isto ten un poder de concentrado, vamos, que saca grasa todo. A ver, volvamos a explicar, espera. Pero nin que fora tan difícil. Non, porque eu estou flipando, porque co lavalouzas a campana... Claro, porque isto ten un poder concentrado desengrasante, amigo. A ver se entenderas. Sí, vale, perfecto. E agora que se non entende moito disto, porque os produtos de limpeza non son o dele. O dele é cociñar, e depois que veña outro aquí limpe, non é así? Mais ou menos, mais ou menos. Pois é iso. Claro, porque, a ver, as campas sempre nos axudan un poquinho a quitar eses cheiros, verdad, humidades, vapores... A ver, son importantísimos, porque senón, a cociña ponse todo perdido. Efectivamente, e despois para prohibir incendios, tamén, Sí. E temos que telas ben limpiñas, porque senón as tas limpas, despois tamén a durabilidade das cousas... Certo. Verdad? Eu iso sí que veixo, que ti a túa parte de cociñar sempre tens ben limpiña, por iso che dura. Home! Claro, pois por iso, utiliza a pastilliña, ali na tina quente e desengrasa iso que é unha maravilla. Que che parece? Bueno, perfecto, pero pareceme ben. Non vos esquezades, non é broma. Eu proveino, claramente. E por encima non tens que frotar nin andar con caralladas. Home, despois tela que lavar, pero sí que é verdade que lle quitou moitísimo. Se teño unha pota como esas, meto todo aí, auga quente. Esa pota hai
que lle dar un poquinho máis de estropaxo, pero tampouco entende, sabes? Porque como nunca o fai... Ai, Belusa, tes unha retranca, miña filla. Bueno, eu vou te ensinar. Dime. Un día ensino-che a deixala ben pulidinha... Xa está. Eu ensino-che porque a cociñar como non quer aprender, que eu non sei como vai o do Belusa. Como que non quer aprender? Home, ora sí. Xa che estou facendo unhas receitas de aproveitamento moi boas. Mira, enche a boca como se fora cociñeira, pero se me chamas todos os días. Como fago isto? Porque teño poucas ideas. Bueno, pois tamén ten razón. Entón, te deixas que preguntar a ti. Mira, polo tanto, dúas pastelliñas con unha chegaría. Con unha chega. Vale. Dixen dúas para que quedara máis bonitinho, pero con unha chega. Para que a xente vexe tal, con unha chega. A ver, a miña campá ten máis ou menos dous filtros así pequenos, non é moi grande. Home, se é dun restaurante ou así deste tamaño, xa son moito máis grandes, pois podes botar dúas. Vale. Vale, parece-che. Vale, pareceme ben. Quedache convencido? Quedei convencido. Non, vou non facer. Vai no facer Sandra. Todo o que eu che veña contar aquí... Vai no facer Sandra, non vou facer nin eu. Sabes por qué? Ai, que ver. Porque temos o trato ben feito. Eu cociño, eu fago tal, ela vai limpando. Mais ou menos, como pasa na miña casa. Pois a tirar... Son os tratos ben feitos. A mi pareceme ben, hai que repartir as tarefas. Así de claro, por suposto. Non che parece? Bueno, entón... Que? Que? Abur, miña rula. Ai, adeus, de verdade. Pero que? Que maneira de despacharme. Sempre fai o mesmo. Ela, sabes o que eu quero pensar? Abur! Chao, guapo. Estou medio cabreado con ela. Non estou cabreado con ela. Pero ela, sabes o que quere? Quedar de contos aquí. E non quere facer nada máis. Quedar de conto, que eu mire pa ela. E o carajo, Belusa. Estamos facendo un arroz de centola. Belusiña miña. Despois ven a tomar o café. Sempre botamos unhas risas, macho. Mirade, o que vou facendo eu, como en case todos os arrozes ou risotos, vou collendo o agua pouco a pouco. Quero que vaya chuchando. Acordados que este arroz bomba, que é o que utilizo para este tipo de arroces, acordadevos ben, porque non é o mesmo facer isto cun arroz largo que cun arroz bomba. Pois imos ir collendo máis ou menos tres partes de auga, neste caso, de caldo. De acordo? En este caso, como tamén vamos a meter o caldo que ten a centola, que estamos esperando xa a que empece ben a borbotón, vou isto medio deixando e ao final de todo, mentras vou mantecando, irei mantecando tamén con iso. Así que, tranquilamente, esperamos un chisquilichasqui. Nada, 7 ou 8 minutos máis, mentres isto está, e isto tamén se acaba, e empezamos co último sprint de receita que ides flipar. Veña. Veña, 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 que estamos xa ca centola medio morna e con este arrociño a piques de estar, Mirade, seguimos metendo un pouco de caldo, e remexendo os poucos, xa sabedes, que vaya fervendo, vale? E que esa auga se vaya integrando, que vaya collendo o almidón dese arroz, e que vaya collendo esa papuxada, como le chamamos nós aquí no Tachebó, que xa está desacostumados. E nós, mentras isto se vai facendo pouco a pouco, vamos limpar a centola. Mirade, dide pa aquí. O primeiro que facemos é ir sacando as patas, vale? Estas patiñas que vamos a meter así, tal cual, dentro, de acordo? Mirade, xa a carne, perfecta. Mire por aquí. Tede cuidado, acordados de poñela medio morna, de acordo? Que isto é moi importante. Despois queimádevos. Non fagades esta historia según sai dai, porque as maus quedan doentes, vale? Mirade, patiña da boa, esta trillo eu. É miña, Veña, é miña, a xente xa o sabe. Veña, vamos por aquí, aí, riscando, así, polo nudo, aí, perfectamente. Mirade como sa... A centola saliu boa. Bueno, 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 como está isto? Cuidado, xa hai xente aquí remexendo. Mirade, seguimos sacando, aí, e por último, ahora. Carajo, isto é un bisté, isto sí que é un bisté, pero de centola. Aí a temos. Vale, agora, mirade, vedes aquí como fai a concha, vale? O caparazón, e ten aquí, xusto no cu, unha historia. Temos que meter o dedo por aí, e mirade. Aí, abrimos tal que así. Home, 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 home. Mirade, ainda fumega, Biches, isto hai que limpalo, mirade. Facemos así. É importante que isto non o botemos. Este como estómago, de acordo? Mirade, aí, ímolo quitando. Quitando, así, os pouquiños... Eso é, sen queimarvos, mira como isto ainda estaba quente de carajo, viña, vamos, aquí está, non te queimes, Iván, viña, eso é, aí, esperad un segundinho, eso é. Isto vais a tirar todo, isto non se come, é o estómago como vos dixen, de acordo? Así que nós, isto, xa o temos medio limpo, mirade, un pouco máis aquí, e agora isto, trinchámolo desta maneira, mirade,
este caldiño, cuidadiño con él. Isto agora o que facemos é, collemos por aquí, esperamos a remexer un pouco ese arroz, eso é, perfecto, que vai collendo toda esa auguinha, xa lle queda pouco. Este caldo xa non vou precisar, porque agora isto vamos a mantecar ca cabeza, cos miolos, co coral, con toda esa historia. Vale, temos isto así, fume o mínimo, eso é, tal cual. E agora nos quitamos isto, que é a boca, de acordo? Tamén pa aquí, non a precisamos pa nada, eso é. E agora mirade, que cousa máis doada. Colledes aquí, e fora. Xa tedes o primeiro carrancholo feito. Isto cómese todo, pero isto non. Así que, vedes esta veniña, Isto fora, que é isto? O estómago, vale? Isto é onde está a caquiña toda. Isto, pois isto fora, de acordo? E isto, imos de quitar esta tronzada de embaixo, que non xa quitamos, que é a parte esa que antes abrimos para ver se estaba ben fresca ou non. Isto xa está ben limpo, de acordo? Este nudo fora, e agora nos, eu fago así. Aquí un corte, carne, carne, aquí. Carne da boa, ben prieta, mirade, xunto con isto. E isto puñémolo por aquí. Bueno, bueno, e agora, aí, aí, carne, aí a temos outra vez. Estaba chea esta centola, Vale, tendo isto, con estas chismas, mirade, estas chismas de grasa, metedias tamén, vai para aquí, nese caldo, así que deixame de limpar esta mesiña, así, vale, e limpamos a nosa tábua, perfectamente, biche, desapoño boca arriba, non perdemos ningún zume, todo está aquí. Por que todo está aquí, home? Colles un bicho destes, cócelo ben, tranquilamente, o seu porcentaje de sal, xa puxaches aí, con ese potón, con esa historia, e agora se perdes todo o zume dela, que vai a risotear ese arroz. Oh, ese arrociño que vamos a dar a última volta, eso é, perfecto, e prácticamente podemos puñelo o mínimo de todo como está, porque este arroz está prácticamente feito. Quedan de como 3-4 minutos, pero con que vamos a mantecar isto? Non queremos máis caldo, vale? De acordo, aí, o que vamos facer é que estes pelexos, quitámoslos, estes son os daqui, estes plastiquiños, vale? Para aquí, tamén, así. E este tamén, así. E agora un truquiño dos vós, mirade. Isto, ainda lle collemos algo de carne e metémolo aquí. Esta carne, non teñades medo, é carne da boa. Tamén, vale? E esta tamén, se se desfai e non ten plastiquiño, é da boa, de acordo? Da que se come, non teñades medo. E mirad agora o que fago. A boca, está aquí, vale? Eu premo aquí, teño que premer forte, aí, e sai sola. Mirade, se está ben cocidinha e mira a carne. Sabes o que son estos? Os carrillos, os carrillos do centolo. Mirade tamén, carneciña para aí. Boa, como está isto, macho? Estaba chea, Ora vou vola ensinar, pero chea, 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 chea. Eu isto, sabedes, como sabedes que me gusta moito, eu non quero perder nada. Tou cocho aquí, que xa me manchei, mirade. Ese colorciño da centola que me manda a min. E agora, nos, con este caldiño, mira, isto di outro. Ei, que faz? Se colles un cacho de pan, hai xente que lle bota un chisquiño de albariño, isto botámolo pa aquí afora, un chisquiño de albariño. Eu non necesito albariño. Eso pola jorxa abaixo. Aquí non lle boto nada. Que ten sabor a mar. Deste do bo. Vale, collemos unha culler. Veña. E facimos isto. Así. Pa dentro. Mirade. Todos os zumes, todos os chuchiños, todo, todo, todo. Aí. Este digo, oh, agua. E auga. Mirade. A ver. Que non me calla nada. Que se me calla agora é que, bueno, morro, morro. Aí. E aí, ole, ole. Hai moita xente que queda con isto de recordo. Recorda, oh, recorda, cando comecha a centola. Compra outra, carajo. Diota, sabes o que pasa? Que queda de pinga, queda de moi, moi ben cando lle botas aí algo tal e comes aquí xa nela tamén. Bueno, pois isto, ímolo poñer por aquí, vai quedar ben bonitinha. E agora nos o que facemos con isto é un pouco de machaqueiro. Vale, este arroz, apagámolo. Fora, non queremos que ferva ningún pouquinho máis. Por que? Porque chega o momento que todos estamos a esperar, si ou non. Mirade, collo o meu chiscallolo, aí está o outro, veña, monto a chispirufa esta, o batedor, aí vou, chispirufa, mira que invento palabras, así son eu, de sempre. E mirade, listo. Escoitade, os italianos
risotean, manteigan o seu arroz un pouco de manteiga, dunha graxa, de pecorino, de parmillano. Non está che bo? E que isto, mira, teño tanta perda, detesto todo este zume que isto nin o deixo, poño aquí, despois vou no chupar, así como pensas. Sí, eu tamén te boto a lengua as cousas. E isto, mirade. Parará, tarari, turirore, turirorá. Isto mollaremos pan tamén nel. E agora, fixadevos o que facemos. Mirade, aquí, e empezamos a mantecar ese arroz. Eso, que xa me sala ese, porque xa empezo a babear. Entendes? E aquí, agora, un minutinho de repouso, dous minutinhos para que con ese calor residual vaya chuchando tamén ese arroz, todo ese caldo, todo ese zume, toda esa carnaza con ese coral, con esa historia do centolo. E que? Como tratamos? Fácil, un pouco disto, catro patas encima, e todo o mundo nun chisquilichasqui, aí nos vemos. Hoxe facemos un arroz de centola. Cocemos a centola en abundante auga salgada cun par de follas de loureiro. Por outra banda, rustrimos a cebola, os allos, mailo pemento. Cando estean cociñados, botamos o arroz para nacarar xunto co pemento chouriceiro, mailo viño branco, ata que este se evapore. Agora, incorporamos caldo de peixe aos poucos ata case rematar a cocción. Coa centola xa cocida e morna, dispoñémola a abrir para recuperar o caldo da súa carcasa. Batémolo e manteigamos o arroz como un risoto os últimos minutos. Emplatamos coas patas en riba e a papar.